porque non teño a capacidade, non teño a madurez de falar isto. E para qué? Non, para que vou molestarme agora en estar incómoda un tempo para reaxustar isto que non me está ajustando, se teño infinitas posibilidades aí fora. Daquela había un problema, este problema estaba aquí, eu non o falei, marchei, e agora volvo e quero saltar por riba deste problema. Pero é que ti cando volves, ti marchates porque tiñas un problema, e cando volves tes dous. E un é o que había, o porqué isto non estaba funcionando, e o outro é que marchaches. Rompeches o vínculo. Por que o rompeches? E isto é irreparable. É dicir, tes que volver construir o vínculo. Un vínculo novo. Novo, porque aquí xa rompéchelo. E telo que construir sobre un problema que existía que non quixeches afrontar. Marchaches porque había un problema, volveches e agora tes dous. Se ti non foches quen de atallar un problema, non vas ser quen de atallar dous.